Pois están ben estos dos premios, verdad? Sí, eu penso que a verdade que estivo moi Aparte, ben. a verdad, a gala do ano pasado estuvo Moi ben organizada. moi ben organizada. Aparte de todos os sketches cómicos, Sí, estuvieron caralludos. moi divertido, moi divertido. Sí. O único, bueno, que a única pega xuntar a tantos músicos nun mesmo sitio que non haxa bar. Sí, hombre, eso sí, o bar aí... Pero bueno, Sí, bueno, seguro que... é algo de catering tamén. Sí, bueno... Bueno, pero o importante é que estábamos todos xuntos eso nunca pasa, non? Estar aí todos os músicos xuntos, todos os músicos de Galicia. Sí, a verdad que daba gusto ver a aí os compañeros todos xuntos. Sí, un pouco ademais de todos os estilos, non? Sí, xuntos por unha vez podes coincidir sempre aí todos en festival. creando, aí todos. Sí, a verdade que a laboura de músicos ao vivo nese sentido, todo o currazo que se meteron, a verdade que pa ser o primeiro ano estivo moi ben. Seguro que este ano arrasa. Pois eu creo que tamén. Bueno, eu tamén, creo que tamén. Transilvanians! Mais galardóns e menos gallardóns.